Ribadumia prepárase para ser o centro de España da colombofilia. Durante 3 meses, máis de 1000 adestradores de toda Europa exercitan as súas pombas no pombal de Ribadumia. O obxectivo da competición é que aprendan a chegar hasta a vila dende diferentes puntos de España. Pois aquí é a presentación, pois, precisamente da recollida das palomas para despois en setembro pois facer, digamos, pois ese voo, que, bueno, pois esa chegada de palomas, e a verdade é que, bueno, pois nós unha vez máis estamos moi agradecidos de que Ribadume pois sexa o punto ou o centro de todo Galicia en materia de colombofilia. Unha vez rematados os adestramentos, comezará a competición. En total serán cinco probas. Realizan sueltas progresivas en cuanto a distancia, primero en los entrenamientos distancias más cortas y luego progresivamente se va aumentando hasta llegar a una última suelta que es la final, que se celebrará el día 19 de septiembre desde una localidad situada en Toledo que se llama La Guardia y que en línea recta al Palomar de Ribadumia hay 535 kilómetros. Na anterior edición participaron máis de 1000 pombas. A organización agarda superar este ano as 1600 competidoras. De alcanzar esa cifra, a competición repartirá máis de 68.000 euros entre os gañadores. Os premios divídense en tres categorías. Entonces es una competición en la que se valora y se premia al animal que gana esa última suelta. Hay otro premio para el animal más regular durante las sueltas oficiales, que son cinco. Y hay un premio nuevo este año que es al equipo más regular, que es al que más animales tenga al final del desarrollo del campeonato y en mejor posición hayan llegado. As pombas poden tardar aproximadamente 9 horas en chegar dende Toledo. A carreira pode seguirse a través de internet grazas a que as aves teñen atadas uns microchips ás patas. Gañará a que primeiro entre no pombal de Ribadumia.